O Chantada B rachou cos malos resultados. Foi en Palas nun derbi moi loitado que rematou con 2-3 para os chantadinos. Cos goles de Diego, Noé e Rubén, os de Quique suman 3 puntos importantes que os fai estar en posicións cómodas da táboa. E tamén un reforzo anímico, xa que eran moitas derrotas consecutivas para o nivel que ten o segundo equipo da SD. A verdade é que levábamos 4 partidos seguidos sin conocer a victoria, estábamos nunha dinámica mala de resultados, quizás non tanto de xogo, pois os últimos resultados non estaban a ser todos xustos que deberían ser desde o meu punto de vista, e facíanos falta conseguir os 3 puntos e así o fixemos. Bueno, además foi un derbi, non? Ganastes un derbi, non é fácil. Sí, a verdade é que nesta categoría estamos varios equipos da zona, neste caso tocou nos ir a Palas, que ademais sempre un campo atractivo. Foron o primeiro equipo que nos venceu aquí no Sangoñedo, co cal era outro aliciante máis. E ademais era un equipo que tiñamos a 9 puntos, e con esta victoria conseguimos distancialo a 12 puntos e deixalo xa bastante lexos. Bueno, ao principio, pois, houve un momento que parecía que o ascenso podía ser posible, agora vemos que o ascenso xa é casi cousa de 2, non? Si, o ascenso prácticamente eu apostaría que Polvorín e Escairón van ser os equipos que o consigan. O Polvorín xa está destacadísimo, o Escairón tamén está abrindo brecha, e si que é certo que quizáis o resto de equipos sexamos un pouco máis irregulares, pero eses dous ao longo de toda a liga están mostrando unha gran regularidade. Bueno, agora tedes un partido que tampouco é fácil, é o Brollón que está por encima de vos. Non, toca non repetir fora da casa. O Brollón é un equipo complicado, tuvo aí un mes ou dous a finales de noviembre e diciembre que foi onde se descolgou dos postos de ascenso, pero agora parece que retomou o bo camiño, leva varios triunfos consecutivos e vai ser un encontro moi complicado. Pero bueno, Chantada B está cumplindo tamén o seu objetivo, que é de surtir o A, e o A que ben vai, non? Sí, a verdade é que cando a principio de temporada había moita xente que falaba que o objetivo debería ser o ascenso, eu sempre fui dos que creo que ao principio estábamos superando as expectativas porque a temporada é moi longa, temos baixas, ademais das que xogadores que están indo coa baixas propios do equipo como André, Antón, Jordi, que botaron máis dun mes lesionados e que se notaron, e o objetivo estando na sexta posición, eu creo que a campaña está sendo excelente. Co 2-3 de Palas, o Chantada B vai de sexto con 33 puntos, con 10 partidos gañados, 3 empatados e 8 perdidos.